Chámome Xoaquín Agulla Pizcueta, nacín en Pontevedra, pero vivín en Cangas desde neno. O meu pai era sastre, polo tanto vestiu prácticamente a todo morrazo daquela. Un home moi coñecido, moi boa persoa. Miña nai pois tivo unha vida moi especial, porque miña nai foi monxa de clausura. Deixou o convento da Compañía de María precisamente porque enfermou. E voltou despois recuperada, pero voltou outra vez a enfermar, e se non deixa, pois se non estaba nin el, non tería a vida, nin eu estaría aquí, non? Miña nai tocaba o piano, e de aí me ven un pouco a inspiración musical, porque a poética non deixa de ser, polo menos a miña poesía, non é unha poesía, diríamos, de estructura abstracta, sino é unha poesía moi musical. Non é demasiado complicada, é como unha vez Damos Alonso dixo de Bécquer que era un violino cunha corda de menos, pero era un violino que tocaba moi ben. Entón a mí iso, pois, de alguma maneira foi un referente. Dixen, bueno, non serei un grande poeta nunca, pero vou intentar ser un dos mellores poetas cunha corda de menos, quizáis, como facía Bécquer, non? Comecei en castelán como todo o mundo, porque na miña época non había nin dicionarios, nin había unha difusión do galego, pero non cheguei a editar nada en castelán, simplemente pasei ao galego cando me decatei de que o galego era importante. Tamén coincidín con que miña nai tamén me ten falado da Rosalía, para ela a Rosalía era un referente, e por aí fun mudando a lingua. Despois o meu mestre, que foi Ángel Eguren, o meu mestre de literatura, que me descubrí como poeta, presentoume a Cuña Novás, que é o poeta da Escola da Tebra. Con el tive moita amistade, e el foi quen realmente me lía os versos, quen fixo o primeiro prólogo, o meu primeiro libro, Cántigo, e por aí xa fun pouco a pouco formándome a nivel poético xa en galego, e despois tamén ideolóxicamente, porque son un home de esquerdas, o teño moi claro. Aos meus anos sei perfectamente xa o que é ser de esquerda. É defender os dereitos dos cidadáns e é defender a igualdade de oportunidades. O demais non é de esquerdas, o demais é filosofía, e cada un pode facer as pallas mentais que queira. Con Cuña Novás, pois, bueno, o anarquismo, o socialismo, toda unha serie de ideoloxía, porque ele estuvera en Francia, pois foi-me empapando e foi-me asulagando, pois tamén nunha visión dese tipo, non? Na nosa época, os rapaces só tiñamos pequenos vicios, tiñamos o tabaco, e despois tiñamos, no meu caso, as librerías. Vamos a Librouro e vamos a moitas librerías e mercábamos libros, non? Despois, no meu caso, tamén tiven durante moitos anos unha paixón que era química, porque tamén eu son renacentista. Un dos grandes ídolos meus foi Da Vinci. Son homes que para eles tamén a ciencia era importante, a parte da arte. Son un home entón de ciencias e de letras, non? Despois, xa, no momento que coñecín a Cuña Novás, despois, como estiven ademais en Pontevedra facendo COU na residencia de estudiantes, ali participei na representación por primeira vez, eu creo, despois da República, dos vellos non deben namorarse, no Teatro Principal. Ali comezamos a facer tamén unha especie de conferencias, coñecimos escritores, Cuña tamén apareceu por ali, e entón xa a miña vida foi deixando a química e as ciencias, e foise trasladando a literatura, non? Ese, de alguma maneira, a miña o meu camiñar, non? Como xa dixen, que comecei co castelán, o meu mestre Ángel Eguren levábame a Pontevedra a unha librería Estilo, e entón clandestinamente nos vendían os libros, porque Neruda, León Felipe, moitísimos autores estaban prohibidos naquela época, e non os empaquetaban de forma clandestina con certo medo, non? Entón, eses son os primeiros autores, independentemente dos galegos. Claro, eu personalmente, entre os galegos, a parte de Rosalía, está Amado Carballo, para min é un dos grandes referentes, porque é unha poesía tamén moi musical, é unha poesía ademais moi seria, unha poesía moi sentida, non é literatura de literatura, que lle chamo eu.
E todo eso foi diríamos, creando ese alicerce no meu interior, no? Pero ainda así eu non son un home que copie nese sentido, senón que parece como quen fai, como se fose un panadeiro, e despois fago a masa propia, e despois son as situacións, incluso a min dísme que faga un poema, bueno, sí, podo facelo porque teño unha técnica, pero non teño ningún interés en facelos, nin tampouco en escribir para levar premios. Primeiro porque tamén sei que moitas veces están dados, como ten pasado, e despois porque non teño ningún interés en pasar a ningunha fama. Ademais, nun país xudeo-cristián como este, onde para ser famoso primeiro hai que morrer, ou teñen que asasinarte, ou tes que ter unha grande mágoa persoal, e entón magnifican todo o que tes. Non teño ningún interés, eu quero vivir tranquilo, ser feliz. Un dos grandes referentes tamén é Maragall, Joan Maragall, e del aprendín con aquel poema: Señor, si el mon es tan formoso, si es mira a la pau vostra en la mirada nostra. Dice, Señor, si o mundo é tan fermoso, si se mira, é un poema máis longo, pero no fondo di, para que quero outros ollos, para que quero irme daqui se isto é maravilloso? E de feito, iso tamén condiciona o meu pensamento religioso. Eu fui unha persoa moi religiosa, a máis consciente, pero agora non son unha persoa, son totalmente a religioso, non creo absolutamente en nada máis que no respeto, no cariño dos que te queren e dos que te respetan, na liberdade e na propia materia, no? E na vida. A morte non me interesa, a morte non deixa de ser máis que un feito aí máis no ciclo do ser humano. Somos como os vegetais, somos como os animais, coa diferencia de que temos capacidade de crear cultura e de ser conscientes dos nosos sentimentos e das nosas accións. No demais non creo absolutamente nada. É maravilloso este mundo, que é o que non queremos e o que normalmente, diríamos, desequilibramos, non atendemos, non disfrutamos del, e ni siquiera disfrutamos dos que están ao noso alrededor moitas das veces, nin nos portamos ben con eles. E iso que me importa, o demais non existe, o demais é pura mentira. Con todo o respeto a aquelas persoas que les gusta pues, ter esa fantasía, como eu tive nunha época, de que existen outras cousas, non? Non son do máis realista e materialista e ateo, claro. Tamén participei en programas de radio, en Radio 80 en Pontevedra, con unha amiga facíamos un programa infantil onde dramatizábamos os libros infantís que nos enviaba a Galaxia, sobre todo daquela. Despois tiñamos un programa sobre as nosas letras onde fixemos entrevistas a algúns escritores, a Suso Bamonde, que estaba no exilio, que non é escritor, pero sí é un galeguista importante da nosa cultura, un referente. Tamén lle fixen unha entrevista a Freixanes, que viña de ter un accidente moi grave e que estaba no hospital. E, bueno, esa foi unha tarefa que se truncou porque Radio 80 durou moi pouquiño, entón xa non puden continuar nese proceso, se non houvese posiblemente mudado a miña profesión. Eu son mestre, dou clases particulares nunha pequena academia que teño aquí en Cangas, e deso pois, chego a final de mes e con eso vivo feliz. Despois tamén teño feito algo de fotografía, incluso esculturas en madeira, pero non deixan de ser poesía, é dicir, eu fago poemas, non son fotógrafo, nin son escultor, simplemente que hai épocas e momentos da miña vida onde, por circunstancias, a mellor a tristura xa é tan grande que desborda, digamos, a palabra, e entón necesitaba pois, algo material, algo máis físico que me relaxara un pouco máis. Entón fixen algunhas exposicións de pintura, de fotografía e tamén con escultura, non? Pero, bueno, sempre defínome como un humilde poeta, nada máis, non aspiro a máis. Como narrador, algunhas cousas de infantil, un libro que está en Xerais, pero tampouco me dediquei moito á narrativa. Sei que a narrativa é outro proceso que conleva tamén outro espírito, outra maneira de ser. Hai que ser máis observador da realidade, hai que ser máis meticuloso para a narrativa, e eu son máis emotivo. Lóxicamente a emoción na narrativa hai que contela,
da igual que sexa narrador omnisciente ou que sexa terceira persoa ou que sexa, implica un discurso máis longo, un discurso máis medido, un discurso incluso que é subxetivo e ao mesmo tempo realista e que non é a poesía é máis sentimental, non é ni mellor ni peor, pero é outro sistema, outra maneira de ser, e eu non podo ir contra mí mesmo, non? Son limitado, lógicamente, non podía aspirar a máis porque tamén a miña natureza, a miña psicoloxía e posiblemente tamén a miña formación non permitiu máis. Tamén as circunstancias dunha época onde non tiñamos nin diccionarios, tiñamos uns diccionarios que non estaban normativizados, non tiñamos nin gramática, ou sea, somos homes que tivemos que facer o idioma, que tivemos que facer os nosos poemas, correxir continuamente. O que fixemos está aí, desgraciadamente, posiblemente se vaya todo prácticamente ao garete a nivel social e que quede todo pois en simples bibliotecas, eruditos, porque estamos nunha sociedade de verdadeiros criminais de razóns e de vidas, que decía Luis Llach, e que están destruindo todo, destruindo o entramado social, destruindo a igualdade de oportunidades, creando unha sociedade de moitas diferencias de clases e que a cultura, lógicamente, empeza a non ter sentido porque non é productiva, non lles dá posibilidade de gañar cartos e de roubar, sobre todo, e de mentir. E entón o galego tampouco está na sociedade. Culpa tamén, e sei que lles vai parecer mal a moita xente, pero eu que estou no ensino podo garantir que rapaces incluso de culturas con idiomas que non teñen raíces do latín estudian galego, estudian castelán, estudian francés, estudian inglés e non teñen problemas. Estou falando de rapaces africanos, e iso non pasa sobre todo na primaria, pero agora cando chegan a secundaria non sei que problema hai. Eu creo que o profesorado de galego de secundaria e dos institutos dan o galego non como unha lingua nai, sino como unha lingua máis, e entón enseguida poñen o 3,5, un con 2, un 4,7, con decimais, e a mirante parte dos rapaces, unha vez que superan a primaria, acaban odiando o galego. Non coñezo prácticamente a casi ningún rapaz que me diga, oye, o galego encántame, xocas. Non, rara vez. A última vez que regalei un libro meu de poesía foi a unha rapaza marroquí, porque os galegos importan estes bledos, co cal, é dicir, a mí pareceme aberrante, pero como non podo loitar contra eso, por eso se digo, a miña mágoa é moi grande. De feito, agora escribo moi pouquiño, porque para quen? Para mí mesmo. Eu nunca escribín para min. Escribín para min porque necesitaba nese momento expresar os meus sentimentos, pero lógicamente pues, para aportar o meu grao de area, non, a unha cultura como é o galego. Pero que agora a sociedade, incluso aqueles interventores máis inmediatos como son os profesores de galego, pois están nunha película que os rapaces odian. A culpa de quen van ser? Non son dos rapaces, estou comentando de que hai xentes de outras culturas e, sin embargo, non teñen problema co galego. Teño neste momento unha alumna marroquí que non ten por que examinarse de galego, está sacando 8. Entonces o problema non está no idioma, o problema está en nós. E se a alguén lle parece mal, o problema deles. Eu son un home que non lle debo absolutamente nada a ninguén, e como tampouco vou a recibir nada especial, ni me vou facer rico, pois non quero quedar ben con ninguén. Quero dicir a verdade, a miña verdade, lógicamente é un anaquiño da verdade. A verdade absoluta non existe, son anacos, todos temos un anaquiño desa verdade. Pero o que vexo é que, desgraciadamente, o galego está a piques de desmorecer, pero para sempre. Pode quedar como o latín, unha lingua morta. Eu non quero linguas mortas, non? Pero, bueno, que lle vamos facer? Se hai que morrer antes de tempo, non físicamente, pero sí intelectualmente, pois que lle vamos facer? É unha mágoa que teño que asumir como cando che ve unha enfermidade, non? Pero neste momento posiblemente sexa un poeta morto. Se desaparece a miña lingua, para que existir? Non me interesa ser un poeta dunha lingua morta, non? Pero, bueno, que lle vamos facer? A vida non está nas mans dunha persoa ou duns poucos, non? É así, a sociedade é unha sociedade pois que foi caendo en mans do neocapitalismo, que todo o mundo permitiu eso, todo o mundo pensou que podía ser novo rico,
e dos novos ricos moi poucos quedan arriba, a grande parte pues, son novos pobres, e así é unha sociedade empobrecida, unha sociedade que non ten futuro nin ten esperanza. Por eso xa me refugio pois, no máis inmediato, naqueles que están ao meu arredor e que me aprecian e que teño que apreciar, lóxicamente. E fun dos primeiros, seno por teu irmán, dos que levou o PC ás imprentas, porque as imprentas mercaban, como se chama ese, os maquintos, que eran carísimos, bueno, siguen sendo carísimos, pero os pobres homes a grande parte non podían asumir esas barbaridades, eran uns ordenadores así pequeniños, que eran de chiste, custaban, que sei, 2 ou 3 millóns de pesetas, unhas barbaridades. Tamén non era doado venderlle os impresores, porque os impresores eran persoas que, como traballaban tantas horas, estaban moi metidos no seu traballo e só o que facía aquel impresor máis grande que el iban a imitar. Si Portela en Pontevedra tiña estes maquintos, eso era o mellor. Si Portela outro impresor importante tiña tal impresora, esa é a que había que conseguir si se podía. Entón era un círculo moi pechado. Afortunadamente, pois conseguín que moitos introduciran os PCs. En Pontevedra, nunha imprenta, e na imprenta do teu irmán tamén en Ourense. Despois xa deixei informática porque comenzou a entrar pois, grandes empresas como Corte Inglés e outras co tema informático, entón xa non puden competir e deixeino, non? Porque iba a arruinarme, iba a ser peor o remedio que a enfermidade, non? O poema chamase Mudou todo e é dun libro que se chamaba O devalar das horas, e di: mudou todo tanto, tanto mudou todo, tanto, horarios, ideas, persoas e os ollos que me guían tan intactos. Mudou todo tanto, tanto mudou todo tanto, casas, cifras, flora e os brazos que me apertan tan intactos. Mudou todo tanto, tanto mudou todo tanto, fauna, leis, modas e este ouvido que me asorda tan intacto. Mudou todo tanto, tanto mudou todo tanto, paixóns, noivas, apalpos e o nariz que me alerta tan intacto. Mudou todo tanto, tanto mudou todo tanto, dedos, alimentos, calzados e o paladar que me embebe tan intacto. Mudou todo tanto, tanto mudou todo.